que sí, tú das algún comentario. Quiere el gerente. No, esperemos que no. Boa tarde. Prácenos moitísimo estar en esta nova convocatoria dos encontros monográficos co patrimonio cultural. De alguma maneira necesita, porque en estos encontros que xa están empezándose a repetir cada mes, un ou un e medio, de media, pois ten un obxectivo para a sección de Patrimonio Cultural e Bens Culturais e para o Consello, o Plenario e a Executiva, unha intención de poñer en coñecemento como parte dos procesos de patrimonialización cultural daqueles bens que, por o seu interese ou a súa práctica de estudio ou de investigación e, ou en definitiva, incluso tamén a intervención e conservación, teñan de especial interés para estes procesos permanentes de patrimonialización cultural e, por lo tanto, a experiencia que reporta a toda Galicia e a todos nós a ampliación do Museo das Peregrinaciones e de Santiago, sobre todo desde a súa perspectiva de plantexamentos museológicos e museográficos que nos explicará o seu responsable, que é, e ademais, o director do museo, pois foi un gran acontecemento museolóxico e museográfico que desde as experiencias dos anos 90 e tanto, 92, 93, sobre institucións da memoria ou da arte, en este caso, como foi nos centros de arte contemporáneo de Vigo, o arte contemporáneo ou de Bellas Artes de Coruña, o Centro de Arte Contemporáneo de Santiago, foron uns grandes acontecementos, pero desde aquel momento de ouro, por decirlo así, sobre todo en torno ao Museo de Bellas Artes da Coruña, en cuanto a obra nova, restauración e adaptación dun edificio histórico ás funcións dese museo, pois aconteceu con enorme acerto disciplinar e museológico e museográfico aquí en este museo. E o director dese museo e deses proxectos de investigación e reportados despois ao estado de museolóxico e museográfico, repetíndome de novo, pois están aí. E, por lo tanto, que mellor expoñer en estas xornadas monográficas do patrimonio cultural esta experiencia e, o máis importante, é despois visitala conxuntamente con Bieito e podernos, pois, eso, deleitar e emocionar con estas explicacións. Deixolle un pouco a palabra de Rebeca, que é unha compañeira da sección, para que diga algo máis ela como arqueólogo e amante de todas estas cuestións museolóxicas e museográficas. Sí, bueno, non teño moito que engadir, a verdade é que a mellor é que fale Bieito, simplemente, darvos a todas e todos outra vez as grazas por participar nos encontros, que xa é a cuarta edición que levamos este ano. Nos quedarán outras 3 ata o parón de verán, que celebraránse 2 no mes de maio, unha sobre un proxecto que se está levando a cabo de romanización, do estudo da romanización en Galicia, o 12 de maio, creo recordar, outra sobre Covadeirós, tamén no mes de maio, esa terceira será en xuño, centrada na problemática dos proxectos de intervención arqueolóxica na arqueoloxía urbana en Galicia. Ben, o encontro de hoxe, como ben dixo Iago, se centrará no Museo das Peregrinacións e de Santiago, onde Bieito nos explicará un pouco o proxecto museográfico que está detrás deste novo centro, máis un pouco centrando na parte técnica, na problemática de todo o proxecto, en como se levou a cabo, dende as necesidades do propio museo, que no discurso expositivo, realmente. Logo, hoxe
Temos unha saída especial porque non celebraremos todo o encontro aquí, senón que iremos, como ben sabedes, ao museo. E creo que ao final poderemos ter un pequeno, corríxeme se non é así, un pequeno debate no auditorio do museo, por se vos queda algunha pregunta ou queredes comentar algunha cousa ou que discutamos algunha cousa máis. E, sen máis, moitas grazas e esperemos... Teño obriga de disculpar a directora xeral de Patrimonio Cultural porque sí tiña previsto estar aquí, pero unha xornada de traballo, da mañá en Ourense, en torno á Catedral de Ourense, e os temas importantes que se están ali desenrolando, impediulle salir a tempo e, polo tanto, chamou disculpándose e sentindo moito non estar aquí. Se de alguma maneira chega a tempo desde Ourense, se incorporaría ao largo da toda a xornada, pois, onde estemos. Pois nada, moitas gracias de novo e deixamos con Bieito que nos explique todo o que nos prometeu. Sí. Sí. Boa tarde a todas e a todos. Primeiramente, agradecer a acollida que se lle dá aquí no Consello da Cultura Galega a esta institución, o Museo das Peregrinacións de Santiago. E gracias polas palabras das persoas que me precederon, Santiago e Rebeca, que compartimos ancellos traballando na sección de Patrimonio Cultural no propio Consello. Con Iago xa desde os anos, diría que 70 ou 80 en Ourense naquelas épocas, e que logo noutros postos. Primeiramente, quería pedir disculpas porque estou atravesando un proceso gripal e igual en cualquier momento me vai fallar a voz. Intentarei falar o menos posible, é difícil, pero intentarei facelo dunha maneira lenta e para que me poidan entender. Como este non é un acto académico, é o formalismo, deixámolo colgado no percheiro, pois en cualquier momento ustedes podenme parar e dicir, mire, que non entendo isto, ou que sea. Bueno, imos falar sobre un museo. Estes encontros sobre patrimonio, neste momento coincide sobre unha institución museística, un museo. Todo o mundo sabe o que é un museo, pero eu sempre digo que ese coñecemento do que é un museo non é completo, porque un museo, sempre dicimos, cando vou por aí de viaxe, vexo un museo e chego a casa e digo, coñezo un museo de cualquier museo, non quero dicir ningún nome. Bueno, o que podo dicir humildemente é que coñezo a área expositiva dese museo, porque o museo é unha institución moi complexa e que ten moitos intríngulis que non son accesibles a maior parte do público, nin incluso aos investigadores. É que sempre temos que partir de que o coñecemento do museo é un coñecemento moi parcial. A pesar de que a función social do museo, mesmo que a función social do patrimonio, é aquilo que lle dá a súa razón de ser, tamén constatamos que os museos ten un deficiente encaixe na sociedade. Hai uns cuantos anos pensábamos que íbamos dar o paso dos museos, que íbamos entrar no século XXI, dos museos, fuxindo do XIX, que era onde nos atopábamos, e xa imos no ano 2016 e prácticamente non se avanzou prácticamente nada, senón que a nivel xeral houve un retroceso. Hai os 3, 4 grandes, 5, 18 museos importantes do país siguen cortando o bacalao. En cambio, os outros museos que poden ser moi interesantes, museos locais, museos municipais, comarcais, etc., que poden ter un gran interese, prácticamente están no esquecemento. Deixo aquí, a nivel, para que a xente poida facerse unhas reflexións. O museo que é? O museo é un custodio da memoria colectiva, o museo é un almacén de artefactos xa amortizados, de cousas vellas, é un recurso turístico, porque moitas veces
así o ven exclusivamente como un recurso turístico, un interese mediático para salir na prensa cando hai unha inauguración, unha presentación, o museo espectáculo. Isto é un pouco para que se pense. Teño que dicir tamén, como introducción, que a inauguración deste museo, a súa montaxe foi posible gracias á colaboración institucional. Creo que aparece na placa de inauguración do museo, aí aparece, por un lado, o Ministerio de Cultura, que é o titular da institución, por outro lado, o Consorcio, que é o que facilitou o edificio e contratou as obras de adaptación ao museo, e a Xunta de Galicia, que é o órgano rector e o que xerenta o museo. Pero tamén é obxecto, é resultado do traballo de moita xente. En primeiro lugar, o pequeno equipo do Museo das Peregrinacións de Santiago, que moi pequeno, que me toca a min dirixilo, moi pequeno, é que asumimos todo este labor como un labor ordinario, sin contar con ninguna aportación extraordinaria para facer un traballo que consideramos extraordinario. Pero gracias a que tivemos a colaboración de moitos bolseiros, algúns bolseiros, alumnos en prácticas da universidade, persoal voluntario, moitos deles están aquí ao longo de moitos anos e tamén quero aproveitar para agradecerlle públicamente porque eu non son unha persona excesivamente expresiva, entón non lle vou agradecendo polos pasillos, entón quero agradecerlle aquí públicamente. Tamén foi moi importante a colaboración dos técnicos do museo, do Servicio de Museos da Xunta de Galicia, como da Subdirección General de Museos Estatais ou dos técnicos da Gerencia de Infraestructuras do Ministerio. Logo, tivemos a sorte de ter empresas que facilitaron moitísimo a execución do traballo. Eu citaría a Gestión de Diseño, unha empresa de Madrid que foi a adxudicataria do proxecto de diseño do proxecto museográfico, Intega, que foi a responsable que é de aquí de Coruña, responsable da súa execución, e Oníricon, que foi a responsable de elaboración de todos os audiovisuais, interactivos, etc. Vou intentar aterme o tempo, senón, bueno, gustaríame tratar estes 5 aspectos. O primeiro, falar un pouco dos antecedentes. Logo, falar do deseño dun museo, logo, o deseño do discurso, o deseño dunha linguaxe e a execución do proxecto finalmente, pero isto gustaríame velo xa ali, a debatilo ali. Entón, ainda que todos sabemos que todos que estamos aquí coñecemos a historia do Museo das Peregrinacións e de Santiago, gustaríame dar unhas cuantas notas para recordar. Vedes aí como antecedentes, hai varias columnas, unha delas é denominación, sorpréndenos que é un museo, hai outra é unha columna de tempo, outra situación xurídica e outra algún evento. Entón, aí imos correlacionando e vemos que en cuanto a denominación, no ano 1951, cando se creou o museo, chamase Museo de Santiago e das Peregrinacións. Agora chamase Museo das Peregrinacións e de Santiago. Pero, entretanto, chamouse Museo das Peregrinacións. Pero, como se coñecía a nivel estatal, era Museo Nacional das Peregrinacións, etc. Bueno, Museo das Peregrinacións. Inicialmente era unha institución de titularidade municipal, creou o Concello coa colaboración de don Manuel Chamos Olamas. En ese momento, pois, había gran interés por parte do Concello en ter un museo. No ano 1957 hai un cambio de alcalde e abandonase completamente a idea. O museo queda prácticamente, tiña un edificio, queda sin coleccións, queda pechado, sin personal, etc. E faise cargo del o Ministerio de Cultura, a Dirección General de Bellas Artes. E vedes, deste cuadro eu non destacaría máis que bueno, pois hasta o ano 1996, apertura ao público. Todo o demais, xa, ímolo ir analizando pouco a pouco. Entonces, no ano 95, transfírese a xestión do museo á Xunta de Galicia.
Temos que ter en conta de que as infraestructuras culturais transferíranse a Galicia no ano 89. Pero este museo, como se consideraba que tiña categoría de nacional, era un museo intransferible. E o da categoría de nacional era porque era o único museo que trataba un tema monográfico de ámbito internacional como é o fenómeno da peregrinación. Pero non existía ningún nomeamento, ningún respaldo xurídico de que fose nacional. Por eso, houve algunha polémica e non se transferiu xuntamente coas outras infraestructuras, transferiuse no ano 95 e, por fin, no ano 1996, o 2 de febreiro, ábrese ao público. Pasaron 45 anos de vida dunha institución. 45 anos de vida dunha institución que podía estar funcionando e estuvo sin funcionar. Pero, bueno, isto é bastante habitual neste tipo de... Desde o momento en que se abre o museo, nós plantexámonos varias líneas estratégicas. Aquí traio tres líneas estratégicas que están aí. Primeiramente, procurar unha colección coherente. Cando o museo estaba pechado, cualquier oferta que se lle facía ao director, vimos ofrecer non sei que, unha familia ten unha colección, cualquier cousa servía, e as coleccións eran malas, escasas, e ademais non se adecuaban tampouco ao contido que tiña atribuído este museo. Entón, plantexámonos, temos que definir, procurar unha colección coherente. Logo, conformar unha nova institución, vou explicar o porqué, e despois solucionar o grave problema de espacio. En cuanto a colección, temos que as coleccións do museo actualmente son moi variadas. Hai escasez de obras excepcionais, chamando por excepcionais, un Rubens, temos un Juan de Flandes, un Juan de Juanes, temos pezas de gran categoría, pero non hai ningunha peza que poida ser excepcional. E temos coleccións relevantes. Eu sempre digo, temos a mellor colección de iconografía xacobea que hai, non hai outra. Temos a mellor. Faltan moitas cousas, efectivamente, pero foise incrementando moito ao longo destes 15 anos. Temos unha colección moi boa de Acibeche, temos unha colección moi boa de fondos documentais, de libro antigo, etc. E a partir do ano 1996 avánzase tamén na detención a detección dos valeiros que hai na colección e a detección das ausencias que hai no discurso. E produces unha cousa moi importante. Co tema da transferencia da titularidade, da transferencia da xestión, a institución titular, a administración, deixa de depositar pezas aquí. Entón, todos os depósitos serían exclusivamente da Xunta. Nós definimos uns criterios á hora de adquisición de fondos, porque non vale todo para este museo. Para outros museos pode valer o seu, para nós. Entón, aí están recollidas, queríamos completar, sin repetir, as coleccións existentes, cubrir os valeiros, ofrecer unha visión contemporánea da peregrinación, non deternos exclusivamente na peregrinación medieval, que a peregrinación é un fenómeno contemporáneo, actual. E iso tamén queríamos que estivese representado na colección. Reforzar a dimensión internacional, non quedarnos exclusivamente co local. Os fondos documentais e bibliográficos tamén tiñan, relacionados con todo o contido, tamén teñen que ter a súa cabida. E fondos que contribúan a reforzar esa idea de centro de documentación e investigación. E non esquecernos do que chamamos aquí de maneira rimbombante as efémera atque minutia, o sea, as chuminadas. Todos estes papeliños que co gallo do ano santo ou as medalliñas que tal, que son cousas efímeras, desaparecen, e todos os museos europeos están cheos delas, e nós aquí prácticamente non as sabía. Se queremos facer un estudio da medallística de Santiago, hai que ir fora. Non esquecernos disso, non ir solamente as obras grandes, sino iso. Ben, por un lado vimos o da colección, por outro lado, conformar unha nova institución. Queríamos sair do Museo do XIX para pasar ao Museo do século XXI. Plantexámonos cual é a misión do museo. Porque a misión do museo non é conservar, restaurar, adquirir. A misión do museo é transferir coñecemento. Conservar, difundir, todo isto son funcións, pero a fundamental é a difusión, transmitir coñecemento. Que mellor para poder transmitir coñecemento que contribuir a xeralo e que os museos, a nivel arqueolóxico, neste país, foron os grandes produtores da investigación durante moito tempo. Todo iso, houve moitos anos, nestes últimos anos, que se separou a investigación dos museos. Eso é algo necesario. Queríamos retomalo, sobre todo porque este é un museo monográfico.
Non é un museo territorial, non é un museo local, é un museo que ten unha temática monográfica, entón pensábamos que era fundamental, básico. E pensábamos que había que constituir un centro de documentación, investigación e interpretación das peregrinacións e de Santiago. Non ser o típico museo do século XIX. Ben, entonces, pensábamos que debía ser un axente activo na programación xacobea. Nós, o museo levaba antes do ano 51, pero cando se facían as exposicións xacobeo, etc., nós éramos un centro de préstamo. Pero se nós somos un museo, por que nós non debemos estar presentes na programación xacobea? Pensábamos que era de caixón. Non? Logo, ser un centro de referencia internacional sobre a peregrinación. É ser un centro de referencia dos recursos culturais da cidade de Santiago. Non exclusivamente o centro de recepción das pezas arqueolóxicas que aparecen nas intervencións. En terceiro lugar, o solucionar o grave problema de falta de espacio, que é o que nos vai levar á nova sede das praterías. Vedes, a Casa Gótica, que é onde está instalado o museo desde o ano 1951, un edificio do século XIV, modificado, ten unha superficie aproximada de 1.600 metros cuadrados, unha área expositiva de 500 metros cuadrados que houve que ir pouco a pouco reducindo para ir metendo outros servicios. Grandes deficiencias, e a pouca capacidade, tiñan difícil acceso, xa vedes por aí as escaleras, aínda que hai algunha escalera, como por exemplo esta de Lucas Ferro Cabeiro, que é unha peza bastante descoñecida, pero que está aí, pero hai que subirla e baixala, non hai ascensor. E unha pésima circulación, grandes dificultades, e un problemas estruturais que repercuten negativamente no mantemento das medidas de seguridade e tamén das condicións medioambientais para a conservación dos. Todo era negativo. Entonces, estudianse varias propostas. Pois unha proposta, pois buscar un novo edificio, logo buscar facer un museo plurinuclear, quere dicir, pois unha parte do museo está aquí, as oficinas están aquí, os almacéns alá, a área expositiva aquí, noutro sitio, ou un museo descentralizado. Tamén podía ser, pois, que un tema do museo, que logo imos ver un poquinho máis adiante, por eso non me vou deter moito. Ben, con isto, isto non está fora de lugar. Isto todos o coñecedes, a Marea Negra, a Marea Blanca, non? Bueno, pois, en canto estábamos nós con ese debate, prodúcese este tema. A Marea Negra, sabes, o barco este que o Prestige, o 13 de novembro encallou, o 19 de novembro fundiuse, e, como consecuencia desto, hai un tema que vai ser a espoleta para nós. Por eso creo que é de destacar. Vedes, o Plan Galicia. Entonces, na Administración Central, elaborase o famoso Plan Galicia, que ten un montón de proxectos. Figura un montón de proxectos. Estaba dotado con uns 12.500 millóns de euros, e moitos proxectos, algúns deles estánse a executar agora, e un dos proxectos que figuraba, curiosamente, era dotar a Santiago de Compostela do Museo Nacional de los Instrumentos Musicais. Algo que non se sentira, pero bueno, a prensa do momento pois recolle isto de la Marea Negra trae a Santiago o Museo Nacional de los Instrumentos Musicais, e bueno, hai que ben dicir que nin a Xunta sabía de que iba, nin o Concello sabía de que iba, pero bueno, era un proxecto máis. Curiosamente, naquele momento, producese unha visita do responsable do Ministerio de Cultura en outubro do 2003, que ten un obxectivo moi claro: localizar un inmoble para ubicar o Museo Nacional dos Instrumentos Musicais. Coincide que era unha persona que eu tuve unha oportunidade de tratar bastante con él e preguntaba, escoitaba e buscaba solucións. Entón, cando chega a Galicia, constata a inconsistencia desta proposta. Non había demanda social, non había fondos, non había... E dice, bueno, pero constata outra cousa, a precariedade na que estaban os museos de titularidade estatal e xestión transferida. Vaise a Ourense, museo pechado non sei quantos anos, sin visos de poderse abrir, vai a Ribadavia, ao Museo de Ribadavia, con os problemas tal, nun edificio tal, sin posibilidades de abrir. Chega a Santiago, o Museo das Peregrinacións, un museo de ámbito internacional, e solamente tiña
400 metros de exposición, todo pechado e tal. Entonces, toma a decisión de que o edificio do Banco de España, que estaba reclamando naquele momento o Concello para museo da cidade e tal, que se reserve para a ampliación do Museo das Peregrinacións. Naquele momento ainda era museo exclusivamente das peregrinacións. E inicianse a partir de aquí os labores de diseño da nova institución. Entonces, vemos os antecedentes e agora ímonos meter no diseño do museo. A partir do ano 2003, houve moitas interferencias, moitas cousas que non imos tratar, e empezamos a elaborar uns estudios previos. Primeiro, temos que saber o estado de conservación da nosa colección. Entón, encárgase uns estudios para ver como están de conservadas as pezas, un estudio do estado de conservación dos fondos artísticos, artes decorativas e tal, ou da pintura e da escultura, e isto vai nos dar a posibilidade de facer unha priorización, establecer prioridades a hora de salientar cales son as pezas máis imprescindibles que deben formar parte da exposición permanente e cales son as pezas máis enfermas, e a partir de aí ir facendo proxectos de restauración. Hai un estudio tamén sobre a potencialidade das coleccións arqueolóxicas do museo. A exposición en San Miguel prácticamente non tiña nada non había expostos prácticamente restos arqueolóxicos, pero sí que temos unha colección importante que é o que nos poderían dicir. Hai estudios sobre a realidade actual da peregrinación en Santiago en relación co turismo, que é un estudio que facemos a nivel europeo en Inglaterra, Francia, Bélxica, etc., que é o que está pasando neses centros de peregrinación, co turismo, etc., que nos é moi interesante. É un estudio de público. Queremos saber que xente nos visita. A xente que nos visita, que pensa de nós. Pero non só eso, senón tamén a xente que non nos visita. Por que non nos visita? É porque non quere, non lle gustamos, ou é porque non sabe que existimos. Todo eso. Tamén se marcan as directrices para a realización do proxecto arquitectónico, que é un proxecto que coordina Sonia Engroba, que nos vai axudar logo a guiar a visita no Banco de España, establecer tamén as liñas directrices do que vai ser o plano museolóxico do Museo das Peregrinacións de Santiago. En segundo lugar, digamos, a elaboración dun novo instrumento legal. O Museo das Peregrinacións era un museo, non vou dicir ilegal, pero era alegal, xuntamente con outros dous museos de titularidade estatal, outros dous museos españois, non tiña un documento de creación ou de constitución. Estaba un pouco daquela maneira. E, entón, aproveitouse esta oportunidade para redactar e aprobar o que sería o Real Decreto 1293 de 2007, que, recomendolle a aqueles que vos interese o museo, lédeo, porque aquí é onde nos define, nos dice quen somos, que temos que facer, cales son as nosas funcións, etc., cales son as nosas coleccións e todo eso. Entre as cousas que fai, dá unha nova denominación, vedes, volvemos, ahora, Museo das Peregrinacións de Santiago. Se sabedes, vai aquel de nome, ahora chamámonos, desde o ano 2007, Museo das Peregrinacións de Santiago. É unha nova constitución de centro, porque defínenos como Centro Museístico Nacional, o sea, Museo Nacional, Centro de Documentación, Investigación e Interpretación das Peregrinacións de Santiago. Entonces, entre os fins, aquí, mostrar a peregrinación como fenómeno universal, promover o coñecemento da peregrinación, mostrar, o nacemento, xa vos podedes imaginar, basicamente, eu remito vos a publicación do Boletín Oficial do Estado, onde veñen todas as funcións, conservación do etcétera. Aí están as funcións que temos, para eso as nosas funcións. Define tamén o noso contido temático. Dinos que área temos reservada para atrás. Nós non podemos traballar como museo no que nos dé a gana. Nós temos reservado un bloque que está constituído por tres subgrupos, que sería a peregrinación como fenómeno universal, a peregrinación xacobea e o Camiño de Santiago en todas as súas dimensións, e o nacemento e a evolución da cidade de Santiago. Pero, ollo, dice, encanto meta de peregrinación. Este non é un museo da cidade. Por máis que os medios de comunicación
estean sacando continuamente o Museo da Cidade. Este é un museo que ten ese contido. Ben, é interesante que o leades. E o tema xa máis importante para a definición do que é o museo é o plan museolóxico. Para o plan museolóxico partimos desta, aínda que empezamos antes de que o Ministerio fixase esta publicación, sacase esta publicación, porque, bueno, xa nos facilitaron as directrices, esta publicación que aqueles que traballan sobre museos ou lle guste a planificación museística, isto é un documento base que dar pé para redactar o que é o plan museolóxico cos seus programas e cos seus proxectos. Aí podese ver un pouco, sigo nas referencias, no ano 2005, e vedes como é o plan é un documento complexo grande que pode albergar distintos programas e cada programa pode albergar distintos proxectos. O plan ven ser como o Plan Xeral de Ordenación Urbana, o programa ven ser como un plan especial do casco histórico de Santiago e o proxecto, que son os proxectos de rehabilitación integral do mosteiro de tal sitio. Entón, bueno, aí son ferramentas, todas elas ferramentas de planificación a distintos niveis. O que ten a diferencia que hai co proxecto, é que o proxecto é un documento executable, é un documento que se pode mandar a contratación para que se faga se desenvolva o seu contido. Por se ten, pois, conta con un orzamento desglosado e todo eso. Nos entregamos en xaneiro do ano 2009 o plano museolóxico do Museo das Princesas de Santiago. A primeira parte, que é o estudio, análise e avaliación, é o estudio conceptual da institución. Isto vai ser a base para logo ir elaborando os sucesivos documentos. Entón, aquí hai un estudio profundo de a historia, porque o que hoxe somos vai estar marcado polo que fomos e por todos os condicionantes que hai que ir analizando para poder programar. Entón, é un estudio da historia e o perfil do museo, cando nacemos, por qué, porque estamos así, porque estuvo o museo 45 anos pechado ao público, e porque desde a cidadanía de Santiago tampouco houve interés neste museo. Todas esas cousas é interesante recollelas, estudialas, e para logo poder chegar a unha avaliación e poder programar con xeito. Como conclusión deste documento, que é un documento moi complexo, un documento moi amplo, que levou moito tempo facelo, pois destacaría de maneira sintética algunhas conclusións. É preciso normalizar a institución. É unha institución que estuvo 45 anos pechada e agora levaba uns cuantos anos aberta, pero hai que normalizar a situación da institución. Porque non habría, porque non tiña personal, porque como non había fondos para que quería abrir o museo, entonces é esa pescadilla e tal. E esos son vicios que se van xenerando e que van quedando sempre, que van marcando logo o futuro da institución. Tamén a estructuración, facer a estructuración consonante a normativa. A normativa é o Real Decreto, ese Real Decreto di quen somos, que temos que facer, hai que chegar a facer eso. E hai que aproveitar as potencialidades non desenvolvidas, porque eso xa falamos, incrementar tamén a implicación social no proxecto, procurar fórmulas áxiles e eficaces de xestión, que isto é por que peleamos todos os días, aínda que cada vez a xestión é moito máis difícil, a todos os niveis, moito máis difícil, e non deseñar un museo da cidade, non queríamos prescindir do concepto universal que leva o que é o fenómeno da peregrinación. Non queríamos ser o museo da cidade, un museo que estudia a historia da cidade exclusivamente e renunciando a todo. Normalmente un museo da cidade é un museo dunha tipoloxía coñecida, normalmente son de titularidade municipal e utilizanse moitas veces tamén para logo facer a memoria das actividades que se fai no Concello, etc. Non, este é un museo que ten un ámbito internacional e eso. E logo, proposta de museo, vimos museo plurinuclear, a curto plazo, era necesario, e un museo descentralizado. Isto
supoño que dentro de 10, 15 anos, cando se siga planificando, se chegará a estas conclusións que nós fomos facendo. Ben, nestes momentos que estamos planificando existe unha colaboración moi forte co Consorcio de Santiago. Entón, o Consorcio de Santiago pon a disposición do Ministerio e da Xunta 2 edificios emblemáticos, que eran o Banco de España e a Casa do Cabildo, que estaban naqueles momentos en trámite de expropiación. Co cual, nos vamos contar con 3 edificios. Tíamos xa para 3 sedes para este museo plurinuclear. Aí está que é o que se iba instalar en cada un destes centros, non? Que basicamente era no Banco de España, iba a ser o que denominamos tamén de maneira coloquial colector de visitantes, iba a haber a exposición permanente, as exposicións temporais e un salón de actos. Na Casa Gótica pois estaría a área administrativa, investigación coa biblioteca que temos, fondos documentais, almacén, talleres, etc. E que logo isto quedou frustrado porque por parte do consorcio houve uns cambios, pois iba a haber un espacio, iba a haber o que era a tenda do museo, con unha librería especializada en cosas de viaxes e tal, e un espacio tamén de representación e pouco máis, porque aí entraba pouco máis, non? Vedes, eso en principio, toda esa esquina, aí, esas 2 alas do que é praterías, estaba previsto que fose para o Museo das Experiencias de Santiago, porque quedou solamente o que era o edificio do Banco de España. Vedes, Museo Plurinuclear, o lugar onde está ubicada a Casa Gótica, vedes, aí, o Banco de España e a Casa do Cabildo. Isto era como se foi programando, pero logo non foi posible. É o que comentaba, simplemente a modo de anécdota do Museo Descentralizado, hai varios centros próximos que teñen pois un interés que debe ser explicado tamén de xeito conxunto do Museo das Peregrinacións. A propia cidade, os seus centros, o Castelo da Rocha, por a implicación que ten coa historia da cidade, Castro do Pai e a Flavia, Pico Sacro, Fisterra. Todo isto é a título de inventario, pero bueno. En cuanto, non sei se vou moi rápido, xa diseñamos basicamente o museo. E agora ímonos meter no diseño do discurso. Xa temos o espacio, o antigo edificio do Banco de España, e imos traballar no que é o que queremos mostrar ali. Entón, imos traballar co programa de exposición permanente. O programa de exposición permanente, que ainda que ven aquí a páxina da portada, eu non sei quantos miles de páxinas ten, pero ten é un documento moi complexo, moi elaborado, pero é un documento fundamental para poder comprender que é o que queremos contar. Vedes, que é o programa? O programa de exposición permanente é un instrumento que pon as bases para establecer a relación entre a colección, o edificio e o visitante. O obxectivo é definir as especificacións e requerimentos que afectan á exposición permanente. E aquí é onde dicimos que queremos contar. Onde o queremos contar, con que o queremos contar, que temos para contalo e para quen o queremos contar. Isto é un documento que ten que ser elaborado polos técnicos que traballan no museo. Son os técnicos que coñecen perfectamente a colección e que teñen a experiencia previa de que é o que había, todo eso. E este documento debe servir de base imprescindible para os redactores do proxecto do que se vai executar, que eles son os que nos van dicir como o hai que contar. Porque nós podemos decir que queremos contar a historia da Reina Lupa, pero contaríamola mellor escribindo algo que é infumable, pero os técnicos en diseño e comunicación son os que nos van dicir, no, pero esta hai que contar desta maneira. Entón, a primeira parte é o que antes se coñecía como proxecto museolóxico, agora na nova terminoloxía é un programa de exposición permanente, e a seguinte parte
que é a que imos ver máis adiante, é o proxecto de exposición permanente, que é o que se coñecía antes como proxecto museográfico. Aquí vemos, aí está, esta é a exposición. Este triángulo aí é a exposición. Entón, aí están loitando a colección que temos, está loitando o edificio, está loitando o visitante. Coñecemos xa os visitantes, sabemos quen ven, por que ven, a quen nos temos que dirixir. Coñecemos o edificio rehabilitado por Manolo Gallego, participamos, colaboramos con el no traballo, no proxecto, na execución, e coñecemos a colección porque, en boa medida, pois, bueno, é unha colección que, aínda que se empezou a facer no ano 51, ou creo que o 80% da colección é dos últimos 15 anos, levamos algúns anos máis traballando no museo. E partimos dunhas premisas, que estes son... Eu non me vou meter no documento, porque é un documento moi complexo e gustaríame aclarar simplemente algunhas cuestións. Premisas. Temos que partir de que a exposición non é un libro. E isto vai para moita xente que dice, ai, falta tal cousa porque non sei que non explicades convenientemente, moi posiblemente falten moitas cousas, pero mirade, hai que utilizar unha linguaxe determinada, e hai que saber a quen nos imos dirixir, e hoxe falamos de públicos de museo, non de público, non podemos facer o museo para o especialista, temos que facer un museo para moitos públicos. E agora, unha anécdota que eu conto moitas veces, moitos xa máis coitastedes. Unha vez enseñando o museo, eran uns señores estranxeiros, non me acordo de onde era e tal, entonces, bueno, por que se peregrina a Santiago e tal? Entonces, bueno, pues peregrinas a Santiago porque, bueno, sin atención, aquí está enterrado o corpo de Santiago. Entonces dice, Santiago, ¿quién es Santiago? Entonces digo, bueno, Santiago es un apóstol, es uno de los discípulos de Jesucristo, uno de los predilectos, y dice, ¿y Jesucristo quién es? E entón, dixen eu, claro, nós, na nosa postura esta tan centralista pensamos que toda a cultura, o sea, que somos o ombligo da cultura, que hai xente que non, o sea, non podemos explicar o museo para nós exclusivamente, senón que hai que explicarlo para outra xente que non ten idea do que nós estamos aquí explicando, non? Bueno, entonces, vemos que a exposición ten que mostrar, o libro pode narrar, escribir e tal. A exposición ten que suxerir, por eso que eu vou, hoxe vexo aquelo, suxíreme unha cousa, mañá vou, está algo de outra maneira, pode me suxerir outra. En cambio, o libro relata, pode estenderse. E o museo ten que evocar, e o libro conta. Se temos logo tempo, falamos de evocación no museo. Entón, para eso, hai que aplicar recursos museográficos. Bien. Logo hai outra cousa, que é un problema que temos moitos dos técnicos que traballamos en museos, que queremos explicalo todo, e temos tantas pezas, e mirade, este xa non é un gabinete de maravillas do século XVI, este é un museo que non pode expoñer todo, que hai que optar, e entón, a optar, estamos renunciando a moitas cousas, temos que ser conscientes. Entón, temos que ter clara cal é a misión do museo. Xa vimos, transmitir coñecemento. Cales son os obxectivos que pretendemos contar e cales son as coleccións, porque hai unha cousa moi clara, que querer explicar todo é garantía de non transmitir nada. Se nós machacamos a xentes, cantas veces a min que son do mundo dos museos, que levo toda a miña vida no mundo dos museos, entro a visitar un museo e vexo un cuadro, unha escultura fantástico, 2, 3, 20, 30, 40, entra unha cousa que nos chamamos o síndrome de fuxida. Xa me dá o mismo que estean os Rubens ou os Goyas ali, porque teño que escapar do museo. E iso é algo que temos que intentar que non pase neste museo. Entonces, eso, optar polo principal. Mensaxe a transmitir. Vedes, un museo pode ser unha cousa neutra, pero nós non queremos que sexa unha cousa neutra. Pensamos que é unha institución que debe servir para transmitir unhas mensaxes e para transmitir os valores tamén. Entón, vedes aí, unha institución, a nós non nos incumbe, nós non temos que explicar a peregrinación como un fenómeno religioso,
porque a peregrinación que nace, que ten as súas raíces nun aspecto religioso, pero nós temos que, nós somos unha institución laica e civil, temos que tratar desde ese punto de vista. Hai un compromiso coa conservación e coa difusión do patrimonio cultural. Un museo non se pode entender a marxe do patrimonio cultural, porque entón pode ser outra cousa, pode ser un centro de interpretación ou pode ser pois outra cousa, un parque. Temos que saber tamén que vai ser unha oferta cultural na propia cidade, co cual temos que coñecer que ofertas hai para complementalas. E queríamos explicar a peregrinación como un fenómeno antropolóxico, e como unha manifestación actual e vixente. Xa me refirín antes a isto, de que non anclada na Idade Media, senón tamén no que hoxe é a peregrinación ten unha dimensión cultural, antropolóxica, económica, turística, eso. E que valores? Creo que temos o contido temático idóneo para falar de respeto, tolerancia e interculturalidade, tanto na propio contido da exposición permanente como nos programas de exposicións temporais que íbamos facendo habitualmente, que moitos de vós coñeceredes. Antes facíamos máis, agora menos, porque os recortes afectaronos a todos, e sobre todo aos pobres máis aínda, e do programa Peregrinacións no Mundo, de poder ofrecer distintas visións do fenómeno da peregrinación en distintos povos, en distintas culturas, en distintas religións. Eso tennos que enriquecer e poder ser quens de valorar o noso e os demais. Como precedente, pois como precedente tiñamos a exposición no antigo edificio da Casa Gótica. Durante varios anos fomos conscientes dos problemas que había ali, a xente tamén dicía, que vos falta explicar isto, sobre aquelo, aínda que se foron modificando algunhas cousas. E era curioso porque tiña un intríngulis que a maioría da xente non o captaba, pero que era que todo o discurso estaba centrado na idea de Santiago. Entón había un letreiro, que é unha modificación que fixamos, retirámoslo, pero colocámoslo noutro sitio, que puña Santiago un home, Santiago unha cidade. Vedes, estaba aí englobando os dous contidos temáticos principais, xuntamente coa peregrinación como fenómeno universal. Non, Santiago un home, a peregrinación, a iconografía de Santiago, etc. Santiago unha cidade, nacemento e evolución da cidade de Santiago. Vedes, seguimos sendo os mesmos partidos, o sea, os mesmos, simplemente ampliamos un pouco e modificamos o... Vale. Despois, imos falar dos contidos, pero eu non me quería centrar moito nos contidos, porque eu quería darlle máis que nada un enfoque, sobre todo desde o punto de vista museográfico, pero, bueno, os contidos, igual algún día podemos dedicarlle algún monográfico, pero, bueno, vese ali no discurso. Nos organizamos os contidos atendendo a este esquema, o que é o bloque principal, que lle chamamos área temática, o que é o bloque secundario, que son os módulos expositivos. Cada módulo expositivo pode dividirse nun ou en varias unidades temáticas e, a súa vez, esta pode subdividirse en unidades expositivas. Quere dicir, ir desde a peregrinación como fenómeno universal hasta Roma, Xerusalén, Santiago, non? Ir dando pasos de... Bueno, neste esquema podemos ver o que son os contidos, a organización dos contidos temáticos. Vedes, hai 3 áreas temáticas máis unha que chamamos cero, que é a presentación do museo. Pensábamos que tamén era importante dicirle ao visitante, mire, usted está aquí neste museo. Este museo non naceu agora, senón este museo naceu no ano 51, chas. E este museo está ubicado nesta parte da cidade. E debaixo do museo estaba o foso do século X, de bla, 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 non? Que iso logo, ao final, non se pudo facer de todo por cuestións. Entonces, vedes, os 3 grandes bloques temáticos que é o que nos dio o Real Decreto. A peregrinación como fenómeno universal. Entonces, peregrinación, a alegoría da peregrinación, etc. A peregrinación xa que había o Camiño de Santiago, explicando quen é Santiago, explicando a historia, a tradición e a lenda. Falar sobre o tema do descubrimento, os camiños, o peregrino xacobeo, símbolos, etc. Isto é o que podedes ver ali, que eu creo que, bueno, e logo na cidade, pois tamén, como nace a cidade, como evoluciona todo isto. Bueno, cada un destas unidades, son unha das fichas cos que nós fomos traballando, cada unha destas microunidades, unidades temáticas ou unidades expositivas, contaba coa súa correspondente ficha. Vedes, esta é unha ficha que dice, vedes, aí ten área temática, está en que área temática está, en que módulo expositivo, en que unidade temática, tal. Entonces, aquí nesta columna
Nesta columna expresanse, recódense cales son os contidos temáticos que queremos dar nesta unidade, que se chama Establecementos de Acollidos. Bueno, está en castelán porque é o Ministerio de Cultura o que levou a batuta e que se carga de todo isto. E aquí os obxectivos que queremos mostrar con estes contidos. Que recursos temos, que temos para contar con eso, que documentación, con que documentación podemos contar. Esta é unha parte da ficha, complementase con isto que recolle os elementos, algúns dos elementos que temos para poder contar eso, referencias que hai para apoiar e documentación que podemos utilizar para este contido. Bien, entón, isto en canto aos contidos. Logo ven o dos fondos, porque neste documento tamén hai que seleccionar todos os fondos que teñen que ir preseleccionados para formar parte da exposición. Vedes, bueno, hai que falar dos obxectos mudos. Alguén dixo, eu escoitei non moito por aí, falando de patrimonio cultural, alguén que dice que os obxectos son mudos, que depende de que corda lle toques para que fale. Para min, os obxectos bens culturais son verdadeiros documentos. E para min non son mudos, son polisémicos. Unha mesma peza posta nun discurso pode dicir unha cousa diferente. O mesmo que as palabras, que dependendo da estrutura gramatical pode ter un significado ou outro. Bueno, entonces, basicamente, partindo dos 60.000 bens que hai inventariados neste momento no museo, a maioría deles son pequenos fragmentos de cerámica, etc., pero que hai que telos en conta, fíxose unha preselección de en torno aos 1.000 sobre os que traballamos. Destes seleccionados, fíxose unha ficha, que é esta, vedes aquí, con os datos mínimos, que obxecto é, cronoloxía, técnica, etc., unha pequena descripción, é o que nos interesa, o estado de conservación, en que condicións o hai que ter na exposición permanente para a súa conservación, e en que área temática o incluímos. Esta peza necesita un clima box, necesita unha vitrina especial, hai que dicirle ao señor que vai fazer un proxecto. Mire, a esta unha vitrina. Nós fixemos moitas, pero ao final os recortes foron tantos que as pezas estas siguen sin clima box, pero bueno, se vai facer. E que valores queremos transmitir? É a súa relevancia. Vedes, é unha peza principal, pode ser unha peza secundaria ou en terceiro nivel, e se vai rotar ou non, porque tamén se traballa con rotacións, porque unha das premisas que nós queríamos era que a exposición non fose exposición permanente ou pechada, senón unha exposición permanente que permitise rotación de pezas, porque a colección do museo é moi amplia, e poder ir permitindo que esta peza vai rotar. Esta peza non ten rotación, porque é unha peza importante. Bien. Pero tamén se tratan aspectos museográficos. Estamos falando do programa de exposición permanente. Temas de conservación na exposición, condicións da colección, estrategias de comunicación e recursos. Nos dicíamos que ten que haber uns panéis para salas, logo xa os veredes ali, uns panéis, unhas cartelas identificativas da peza, cada peza ten que ter a súa carteliña, cos datos mínimos, pero destacar aquelas pezas máis xenlleiras. Veredes que hai carteliñas de mínimos e carteliñas un pouco máis amplas. Tiña que haber animación, audiovisual, interactivos, sempre con moderación, sin pasarse, porque o museo non é un espectáculo, e o museo tampouco pode estar cheo deste tipo de trebellos, pois porque a circulación se dificulta e os textos, en canto aos textos, teñen que ser textos sinxelos e facilmente comprensibles. Evitar linguaxe especializada, ambigua, inadecuada ou sexista. Se os fixades, moitas veces, o peregrino, a persoa que peregrina, etc. Todas estas recomendacións do Ministerio de Cultura, que creo que para estas cousas tamén. E en 3 idiomas. Eso xa nos condicionou moito, porque cada idioma ocupa o seu espacio, se ten que ir en galego, castelán e inglés, hai que multiplicar por 3 a superficie para dedicarlle a información e, polo tanto, restar eso da posibilidade de expoñer bens culturais. Tamén, bueno, condicionantes do edificio, suxestión de circulación e accesibilidade. Pensamos
que a accesibilidade, que era tamén un documento que formaba parte deste programa de exposición permanente, que dice que hai que intentar facer co participe tamén as persoas que teñen deficiencias, tanto mobilidade como deficiencias auditivas ou deficiencias visuais. Bien, falamos, creo que estou ainda en tempo, imos falar tamén de maneira... Se vos estou cansando moito porque isto é moi pesado, ou como unha metralleta, imos pasar ao que eu chamo diseño dunha linguaxe. Dunha linguaxe que sería o que se coñece tradicionalmente como o que sería o proxecto de exposición permanente ou o proxecto museográfico. Aquí habría dúas partes fundamentais, que unha que sería o que a memoria de execución, que é onde describe todo o que se vai facer, e logo tamén hai outra parte importante que é o diseño dunha gráfica, que é a maneira de como imos transmitir da maneira máis fácil posible, máis comprensible, as mensaxes que nós queremos dar no museo, como imos tratar a información. Bueno, aquí temos, este sería a portada do que é a memoria de execución. Isto, bueno, aí, basicamente, se van facendo todas as propostas museográficas, vedes, trátase da definición dos principales criterios, os contidos temáticos, recolle os contidos temáticos que nós lle dimos, a distribución e a circulación. Nós non distribuímos as pezas no museo, pero eles van a ter que distribuir, co cual van a encontrar co problema de que moitas das que nós temos seleccionadas non van entrar. Teñen que buscar solucións técnicas e constructivas, teñen que buscar que superficies, que acabados vai ter o material que van utilizar, as vitrinas, os paneis, as mesas. Teñen que ter en conta as medidas de conservación, a luz artificial, a luz natural, como se filtra, os temas de humedade, de temperatura, e este era un tema moi delicado aquí porque a colección do museo é unha colección moi polimorfa, quero dicir, o mesmo que temos un Penedo, temos un Pergameo coloreado que hai que ter con el 50.000 cuidados e pódense estar expoñendo xuntos. Nesta vitrina vai un Pedrolo e ao lado un Pergameo. Como solucionamos ese problema, que se solucionou dunha maneira bastante ben, a ver se temos posibilidade de poder ver ali. Porque estas son cousas que normalmente, se non se explican, logo ali non se perciben. As solucións de iluminación, os recursos museolóxicos, o tema das estacións tiflolóxicas, vamos falar aquí, os soportes expositivos, a accesibilidade, o mobiliario, áreas públicas, bueno, todo este é o proxecto executivo. Ves, unha das cousas que un dos criterios a ter en conta, ou que tuveron en conta, que nós lle dixemos que tuvesen en conta, era o equilibrio entre arquitectura e colección. A intervención arqueolóxica, de formación profesional, a intervención arquitectónica de Manolo Gallego foi unha intervención, desde o meu punto de vista, moi racional e que se adecuou moito ao que nós lle dixemos e ao que podían facer. Xenerou uns espacios que pensábamos que xa existe un valor a conservar, polo cual o que é a montaxe non debería ocultar estas visións, non debería ocultar estes espacios. E debía ofrecer unha visión diáfana, vamos ver, con muros vitrina, con mesas vitrina, etc. Logo, outro tema importante era a elección das cores. Entonces, que se dictaminou é que por cada área temática iba a haber unha cor especial que non fosen estridentes, que fosen que armonizasen ben co resto coa colección e con outro. É tamén moi importante a elección dos materiais. Seleccionan materiais como DM lacado,
satinado, crión, aceiro, vidrio, materiais nobles e bastante inalterables. En cuanto á distribución, pois, bueno, o que comentábamos, nos 1061 metros cuadrados, basicamente, que foi a superficie que tiñan para musealizar, había que colocar a AT0, a área temática 1, que era a que trataba da peregrinación como fenómeno universal, a área temática 2, que é a que trata da peregrinación Xacobeo Camiño de Santiago, e a área temática 3, que é a nacemento e evolución da cidade de Santiago. E tamén unhas áreas de musealización especial que imos ver logo ali. É utilizar recursos museográficos, pois vedes audiovisuales, interactivos, maquetas, reproduccións, etc. Vedes, todo eso, todos esos fondos, todos esos recursos, hai que plasmalos nos planos correspondentes. Este é o plano que se corresponde coa planta primeira, aí está, cada unha destas, se ampliamos, é unha mesa con campanas, dentro de cada campana están pezas con seus distintos formatos, que aquí podemos ver en altura. Todo isto é elaboración en estudio, para que cando se chegue ali a executar, xa prácticamente está todo diseñado, é simplemente colocar. Bueno, esa é a teoría, porque logo despois sempre hai os típicos erros que aquel cáliz resulta que é o doble de grande e a cruz é máis pequena, entonces as peanas hai que intercambiarlas, pero bueno, esos son pecatas minutas. Entón, todos os obxectos, co seu número de inventario, están colocados aí, pois calculade os centos de pezas que hai aí ubicados. Outra cousa importante que tamén comentei antes era o tema de propoñer unha circulación. Isto é complexo. Vedes, aquí esta é a circulación que se propuxo para a planta baixa. Cando pagan a visita, na planta baixa van acompañados de Sonia, eu vou empezar na planta primeira. A visita, o recorrido normal sería entrada, rúa, entrada, aquí un gran vitrinón que é o que nos conta a peregrinación como fenómeno universal, plantificámonos de diante, Sonia vai nos sentar en ese banco para que descanse un pouquinho, e despois este recorrido. Estes son os recorridos recomendables, porque unha das cousas tamén que queríamos fazer era non obrigarnos a pasar a xente que tiña que ir por aquel carreiro, non, eu quero ver 3 pezas e vou pim, pam, pum, pero se queremos ver todo, isto é o normal, o recorrido normal. E ese recorrido é o que vai condicionar a ubicación das pezas. E as pezas van estar mirando para aquí, para o outro lado, vedes? Porque hai mesas aí que ten unha visión perimetral. Entón, pode ser por diante, por detrás, por os lados. Pero todo iso está perfectamente diseñado, estudiado neste programa. Vedes aí a nivel de altura, e tamén o mismo, están as pezas, esta era a vitrina que víamos antes, en detalle, vedes? Aquí, e quixen traer porque tamén desta parte da museografía, da execución, entrou o auditorio. Se logo hai ganas de debate, se non sei demasiado con isto, pois podemos nos sentar aquí e podemos comentar algunhas cousas que todo isto. Como xa se poden imaginar, é un documento moi amplo. Ben. Aquí, simplemente, bueno, ten que buscar solucións técnicas e constructivas de todos os detalles que se van a utilizar ali. Entón, simplemente para enumerar, o diseño do mobiliario e elementos expositivos. Pois ten que diseñar os panelados, muros vitrina, vitrinas columna, vitrina en muro, vitrinas exentas, mesas expositores, mesa ménsula, campanas de vidrio, caixas vidrio de parede, tarimas, peanas, soportes, porque non non temos cuadros solo. Se tuveramos cuadros, se nós fosemos un Museo de Belas Artes de non sei que, e tuveramos cuadros de estructuras, pois necesitábamos paredes e peanas. Non, para que nós temos documentos, pedras pequenas, numismáticas, pezas de acibeche que son moi dedicadas, cuadros grandes, pequenos, é unha colección que plantexa moitos problemas a hora de poder rematar de unha maneira coherente co proxecto. Entón,
Esta relación é simplemente para darse esa idea de que... Entonces, bueno, aquí podemos ver algunhas das cousas que estamos falando. Esta é unha visión dunha sala. Bueno, pois aquí, que non é unha foto bastante mala, tanto toda dicida, mas aquí podemos ver paneles informativos. Aquí explícase como se representa Santiago. Vemos unha vitrina columna. Vemos unha mesa con paneles, con campanas, vedes, campanas, aí, cuadros postos por aí. Paneis con pezas Excel. Aí. Falábamos de un museo diáfano, o sea, de non ocultar a arquitectura, porque pensamos que a arquitectura é un valor importante neste edificio. Esta é unha das visións que pode haber desde o museo. Vedes, esta é a sala anterior, que está montada, pero aí sí se pode dar unha idea do espacio. Vedes, esta é a entrada, tamén, isto, ou pezas como esta que están moi próximas, que se pode, hai quen dice que temos as estructuras colocadas de unha maneira peligrosa. Eu penso que sí, pero non, porque o museo é un centro de información, pero tamén é un centro de formación. Temos tamén que estar educando a xente para que respete, que non toque. E iso non o queremos facer como un reixa, senón darlle a xente a posibilidade de que o vexa ben e que saiba que non se pode tocar. A experiencia con ela ten sido moi agradable. Algún día o señor ali, rompe unha maqueta que tiña mostrado, porque entre máis son cousas que non maioritarias. Vedes, aí, peanas, batarimas, bueno, e isto que sería, pois, isto está ainda sin acabar de montar, era, bueno, cando se fixa a foto está montado, non é o directorio. Desde aquí, tamén con persona con discapacidade visual, está escrito en braille, pode, tocando, pode saber que é o que hai nas distintas plantas do museo. E isto viña tamén xogo porque, bueno, as mesas, outros elementos expositivos, paneis, tarimas, peanchos, bueno, xa veremos. Sí, porque non me quería pasar. En cuanto á gráfica, imos tratar finalmente a gráfica, e xa non lles dou máis a tabarra, logo... Na gráfica, unha das cousas importantes é o diseño do logo. Hoxe non se pode facer nada, bueno, marketing e todas estas cuestións, logo é o primeiro. Entón, bueno, pois ver, pero ten moitísima importancia a letra que se utiliza tamén, antes de decidirnos, porque isto non é unha cousa do director, non é unha ocurrencia do director, isto é os equipos de tal, pois a min o que me dicían, eu se estaba convencido decía que sí, e se non me gustaba decía que non. A elección da letra foi algo que se traballou moito, porque é moi distinto ter unha letra con ápices destos moi bonita, moi difícil de ler, pode ser moi atractiva, pero que a lectura é dificultosa, non? Entón, bueno, hai que elegir tipos de letra, hai que elegir tamaños, hai que elegir tonalidades, texturas, etc. A graduación da información, imos ver como hai paneles grandes que son os que marcan as áreas temáticas, outros grandes tamén máis pequenos que son os que marcan os módulos expositivos cun tamaño de letra determinado, cos idiomas con tres idiomas no mismo acor, pero con gradacións diferentes, todo eso, elementos informativos, as cartelas, hai cartelas identificativas, cartelas explicativas, e dispositivos de información xeral, os directorios, placas institucionais e todo eso. Todo eso forma parte da gráfica. Entón, ímolo ver moi rapidamente. Vedes, aquí isto era a última fase de como creou o logo que tiña o museo. O logo do museo hasta o momento en que se inaugura o Banco de España, pois, bueno, o Banco de España, a sede de propiedade de Santiago, era isto, vedes? Este era o logo. A vieira con 7 estrelas, eu estudiei, cando cheguei ao museo, era que se utilizaba. Entón, bueno, que me dixeron, bueno, lógicamente, se utilizaba a vieira, que non sabemos, das estrelas, pois averiguei que a Vía Láctea, pero escolleron 7 como as cruces do escudo do Río de Galicia. Pois dixeron, bien,
Os diseñadores que fixeron o proxecto, pois decidiron poñernos este logo. Bueno, este logo modificado, porque lle quitaran as estrelas. Entón, foi unha guerra personal que viña en Santiago, hai moitísimos organismos, moitísimas institucións que teñen unha dieta. E as dietas todas se parecen. A única distinción que tiñamos nós era o das... Bueno, de todos modos hai unha pulpería ou raxería por aí por San Marcos que nos copiou e utiliza este pulpería suso ou raxería suso algo así. Pero, bueno, isto é o distintivo noso. Entón, eles que dixeron, bueno, pois, ímos incluir aquí o Camiño de Santiago. Entón, escolleron con terra, non era moi galega, porque este pueblo non é... pero diseñaron o Camiño de Santiago. E entón, ao final, o que fixeron foi poñer esta S de Santiago, tumbada, non sei, xa sabes, cando lo queren explicar, tú dices, que non acabo de entender moi ben, pero bueno, entonces dicía, bueno, é que a reproducción logo non é moi boa, pero bueno, entonces dicía, ademais isto ten outro significado en relación con o seu. Vedes que ten unha parte cóncava e unha parte convexa. Entonces, a parte cóncava contiene, alberga, museo contiene, alberga, e a parte convexa protexe. O museo protege. Este é o novo logo do museo. E ademais ten un tema que é moi versátil, vedes, que o podemos utilizar de moitas formas. Entón, de feito, decidiuse que cada módulo expositivo e cada área temática tivese pois un elemento distinto. Estes son de, ao final, este non se executaron, este iría para a platería, este me parece para o Camiño de Santiago, bueno, xa sabemos que o mundo se sabemos para aquí, non? Vedes, aí, vai moi ben, con esta moeda cunhada de Santiago, do século XII, con este Santiago tan, tamén pode servirnos para un modo expositivo, é moi versátil. Bueno, que non sei se vos fixastes que estaba facendo prácticamente todo o perímetro de esquina. Iso é para que vayades interiorizando. Hai algunhas cousas que non saen, non sei se é que ou... Sí, bueno, hai elementos que fallaron porque aquí había unha gráfica, pero os sistemas, xa sabedes, non... Bueno, aquí non vou explicar o que había, pero era importante. Era unha visión do museo onde se vea un panel dunha área temática, o texto dun modo expositivo e un texto dunha unidade temática. Como estaría esa relación grande, máis pequeno e máis pequeno. E víase tamén, este ordenador non lle debe gustar e tal. Entón, pero aquí imos ver. Isto é o panel dun módulo expositivo. O módulo expositivo son os que se na categoría. A temática. Aquí explicamos, pois, bueno, abre unha mesa e todos máis ou menos levan esta composición. O texto que explica a introducción desta área, desta zona, vedes en galego, castelán e inglés, vedes o logo, neste caso, aí vai, nunca falta, e despois, pois, bueno, algún elemento alusivo. Aí que vamos falar da historia de Santiago, historia, é un mapa de Xudea, de Samaria, etc., a zona onde de Santiago, e utilizamos tamén este cuadro de Juan de Juanes, o Museo do Prado, onde ponemos todos en negro e destacamos a Santiago. Isto é para falar da historia de Santiago, a estructura. E cada un destas áreas ábrese cunha peza singular. Entón, hai unha peza e aquí vedes, este é o lugar reservado por vosotros, neste caso son dúas. Unha escultura de Santiago, do século XIV, coa Virxe que é unha en alabastro que facía. Pois, bueno, esta é a estructura que se seguiu, a estructura que diseñaron para a introducción de todos estes contidos. Vedes, isto sería o directorio,
primeira planta, segunda planta, tal. Estes serían outros directorios o que ten no ascensor, ou estes que son de lectura rápida, é dicir, estou entrando no segundo piso, a ver onde vou querer ir ahora. Como a historia de Santiago non me gusta, vou para baixo, non? Este rápido, vedes? Aquí está o salón de actos, a terminación promocional de libros actos, aquí arriba, a cidade, o museo, a cafetería, que algún día supone que próximo se abrirá. Vedes? Aí a distribución, estes son os que se vai utilizando, e tamén nas placas institucionais. Esta é a placa institucional que dice museo, pois aí ten o logo moi grande, e á esquerda está o titular do museo, que é o Ministerio de Cultura, e á dereita a Xunta de Galicia, que é a xestora desta institución. E para a execución do proxecto, pois eu creo que é mellor que nos vayamos alá. É como creo, para que non se perdan, esta foto, que é dunha maqueta, é a maqueta do Banco de España, entonces aí, debaixo dos soportales, estes que hai por aquí, podemos vernos inmediatamente. Con isto eu acabo. Se teñen algunha preguntiña así tal que queran facer aquí, por se hai alguén que non queira ir, se non salimos correndo, vámonos salir. Bueno.